agóchense onde poidan, teñan medo, porque hoxe os vikingos do A Voltas co Prato asaltan as súas casas coas receitas máis salvaxes e cos cociñeiros máis perversos. Cociñeiros que son Xulio Mator e Merchi Úrsula Rodal. Xa sabía o que iba a levar. Que te mato, te pego. Que? Viche la pinta? Está moi guapo. Estou moi guapo, verdad? Pero non está ben, Dá gusto verme. Escoita, fixen a introducción... É que de verdad, señoras e señores, a xente de maquillaxe e estilismo deste programa merece un mestre Mateo por isto. Ou dous, se son pequenos. É que, de verdade, o sea, ti estás moi ben, Merchi. Pero é o gracioso que está el. Ahora que me vexo, Date a volta, date a volta. Pa que? Date a volta. Date a volta a ti. Date a volta. Eu aquí teño cartón. E ti, mira que coletiño. O cociñeiro máis guapo da televisión, de toda a televisión. O desta hora, sí. O desta hora, sí. E a cociñeira tamén máis guapa da televisión. Bueno, señoras e señores, esta fin de semana é a romería vikinga de Catoira e nós imos cociñar para eles, para rendirlle unha pequena homenaxe. Así que, a ver que nos trae Silvia de Rianxo. É a romaría vikinga en Catoira. Un dos meus tíos avós era un poeta, Faustino Rei Romero, foi un dos impulsores do desembarco vikingo nas Torres do Oeste. É algo que nos fai ir todos os anos sí ou sí. E que preparamos para comer nunha romería a ceo aberto? Pois algo moi sinxelo e, sobre todo, para comer coas mans, como auténticos vikingos. Facemos uns tancos de polo ao forno, unha salsa que fai a miña nai, o limón. Exprimimos un limón, botámolo na metade dun vasiño e enchemos a outra metade con aceite. Collemos unha cullerada de tomiño e ourego e botamos sal. Os tancos, vai ao forno, está listo para comer, beber moito viño hasta tiralo por riba da cabeza. Vémonos ali ou que? Vémonos ali e vémonos aquí tamén, Silvia, Rianxeira de ollos verdes. Entón, a mellor, Silvia, é medio vikinga. Blanco e en botella. Non sabemos, pois ti rubio. A mí costoulle máis porque era de interior, pero chegaron. Ti eres moi vikingo, Ti miraches o árbol xenealóxico da tua familia? No. Onde mirou? No. Onde queiras. Bueno, a ver, ahora propoñe esa comida campestre de comer cas mans, que é o que queremos, os estancos de polo ao limón, non sei que ides facer, Xulio Mato? Pois eu vou facer algo para comer carmáns, pero non van ser zancos de polo. Para non repetirme. Vale. Para non repetirme. Moi ben. Vou utilizar isto. Que iso é? Isto é un codillo no idioma que eu máis... Que máis manexes? Un lomedro. Un lomedro. Por qué? Por Porque qué? se lo como... Medro. Xa está. Entón vou no facer enteiro. Ese chiste era dela, que os saibades na Vou no casa. facer enteiro e vou no confeitar, vou no cocer moi despaciño en aceite. Eu creo que eso é moi vikingo, non? De comer así, potente, con carga calórica, non? Vikingo e galo é primitivo, así como a ti. Sí, primitivo como a mí. Sí, está moi ben. Gústame a idea de Xulio Mato, non sei que nos vai facer a nosa Úrsula particular. Eu vou facer algo como di Silvia para comer coas mans. Xa, e Xulio tamén. Vou facer uns zancos de polo, como propón Silvia. Vas facer zancos de polo, entón? Pero cunha salsa barbacoa. Caseira. Feita por ti? Sí. En serio? E unhas pataquiñas despois ao forno tamén para comer coas mans con queixo. Bueno. Que salvaxe ven hoxe ao Voltas co Prato, Ven moi salvaxe ao Voltas co Prato. Pois, señoras e señores, cociñamos para comer coas mans en homenaxe á romería vikinga de Catoira. Marchamos con Merchi Úrsula Rodal. Veña, vamos aló. Primeiro, temos aquí os 5 zancos de polo. 5 zancos de polo. Botamoslle sal. Polo cazado por min. É verdad. Quen te vería cazando polos, Con esta hacha. Vale, entón, darlle voltiñas. Sí, vou pasalos pola tisola. Estes 5 bonitos zancos, os que lle poñemos tamén pemento doce, moído, e un pouquiño de pemento picante. Vamos a facer unha mistura, así. Unha parte, este o 12, unha parte de 12, media parte de 12 de picante. Eso é parte a ollo de Merchi. Sí, claro. Porque botáchelo como che daba gana. A ollo destes de hoxe, ademais. Botou no como lle daba gana, así ela. Como vai o ollo tamén, como lle dá gana. Sí, tal cual.
Gústame o adobo. Por certo, a xente da casa, chamade ao Voltas co Prato, é 664-483-419, é o teléfono do noso programa. Podedes contarnos, pois, que comedes coas mans. Eu, por exemplo, como o churrasco. Dá igual que sexe de porco ou de tenreira, sempre como ca man. É así, é un vicio que teño, sería algo raro. Chamade, contade e, por suposto, repartimos cartiños. 50 euros dunha vez, 50 doutra no Voltas co Prato, e non o dixen, porque estaba moi metido no papel de vikingo, pero... Seguídenos nas redes sociais, @voltascoprato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e hoxe tamén. Así que, seguídenos, por favor. Pareces Popeye, falando. Molouche, é que teño moi adestrada a voz así ronca. Gústame. É verdad, é verdad. Poñemos nunha tisola e imos darlle a douralo un pouco, por un lado e por outro. Perfecto. Despois... O sea, botáchelo, pintáchelo por riba e xa está. Pimenta e os dous pementos doces Sí. moídos. E agora van pola tixola. 5 minutiños e despois van ao forno, vale? Ah, vale, non vas deixar que se cociñe de todo. No. Primeiro pola tixola e despois ao forno. Acertou a cámara, é importante. Acertou a cámara. Veño a ganar, hoxe a ganar. Eso é así. Veña, mientras tanto, imos con noso queridísimo Xulio Mator. Hola. De verdad, parece un barco en vez de un corno. É a digestión. É a miña digestión de hoxe. Hoxe fun comer con miña aboa. Home, está a esperanza. Está a esperanza. No, miña aboa, no, miña aboa. Miña aboa por parte de outra familia. Moi ben, que me está vendo, así que lle mando un biquiño a ela máis a Toñita, que me están vendo, mandaron bombóns para os compañeiros. Ah, pois un bico tamén, que son moi bomboneiro. Veña, que é o que faz? Mira, estou facendo, esperando por ti, estou facendo unha ensalada de col. Hai algo máis nórdico que unha ensalada de col? Pois non sei, pero a mí parece moi nórdico. A cervexa, non? Bueno, mira, unha ensalada de col. Col blanca, col lombarda ou esta col vermella, o sea, morada, vale? É que dicir... En cru, eh? A quen lle gusta a col, Xulio? A ti, cando a probes. Cabal. Vale. Xa verás. Se ti o dis... Hai que aprender a comer de todo, que tes Sí, como sí, sabes, no, vale? no, que sí, que eu como, pero non é a cousa que máis lle gusta ao mundo. Hoxe vai a comer. Isto é super rico. Mira, Como? vamos a botar ahora, como vou facer outra cousa que quero que vexas, vou deixar isto ablandando un pouquiño de zume de limón e un pouquiño de vinagre de mazá, vale? O sea, eso é lombarda e repolo. Lombarda, repolo e limón e vinagre de mazá. Sí, pero as coles son lombarda e repolo. Eso é, e vámoslo deixar así un ratiño, mesturámoslo ben. Vale. E deixámoslo así, mira como empeza... Isto podes comer en cru, eh? Ah, solta a cor. Mira como solta. Ah, ves? solta a cor. Mira. Que guai. Xa te sorprendín, primeiro paso. É verdade, é verdade. Vale, mira, ahora vamos a preparar, porque como lle leva 3 horas, vamos a ir adiantando un pouco de chollo. Como 3 horas? A esto le vai 3 horas cocinarse. Que dis 3 horas, tío? Necesito máxe vikinga. Necesitas un carro de maxe. Ulgur, ou como te chamas. Ulgur, vale. Vale, mira. Ulgur cañato. Poñémolo moi suaviño, porque queremos que se vayan vendo subir as burbullas de aceite. Vale, ten que ir moi despaciño. Entón, vamos cubrirlo de aceite, vamos cociñar en aceite. Casi non colle, menos mal. Vale, entón, o lomedro vai ao aceite. Vai ir, sí. E inda que che vai ca mentira, vai quedar super pouco aceitoso, super jugoso. Mira, vamos a botar sin miedo. Pero vamos a ver, estás botando litro e medio, 2 litros de aceite e vai quedar pouco aceitoso. E vai quedar pouco aceitoso, xa verás. E armo decir despois cando probes. Mira, un poquinho de perexil. Un pouquiño, 14 ramas. Tomillo. Vale, Romeu. E vamos machacar estes allos. Ajá. Así, capel. Fixadevos o lomedro, codillo en castelán, para que non o saiba, o lomedro non entra na pota. É que non entra na pota. Despois vai mermar, un pouquiño, vale? Xa, bueno. Ai, saltoume, Merchi. Mira, un pouquiño de sal, sin medo, eh? Vale. En vez de moer e a pementa, o que vamos a facer é botarlle os graos. Aí. Uns graos. Isto, como che dixen, moi suaviño e que se vai cociñando, vale? Despois, no momento en que merme, xa vamos poder sumergir de todo, vale? Entón, temos de quedar 3 horas de maxia televisiva, 3 entón. horas de maxia televisiva, pero así, a un ritmo moi suaviño, que vai chup. Sí, non queremos que se fría, queremos que se coza no aceite, vale? Vale, pois creo que chegou o momento de chamar a nosa convidada de hoxe a ver que lle parece todo isto a Silvia de Rianxo. Un aplauso para ela. Vamos aí. Hola, Silvia, que tal? Como estás? Moi ben, Benvida. O graciñas. sea, alucino con que teu avó
meu tío avó fose un dos impulsores Sí. da Romaría Vikinga de Rianxo. Nos anos 60. De Catoira. De Que Catoira. forte. Sí. E como te sintes? Pois super orgullosa de que siga pervivindo Que esta forte. festa ao longo dos anos. Moitísimo, claro. ademais xa é de interese turístico internacional. O sea, Total. cada ano vai máis xente, grazas a xente como o seu tío avó, que o fixo posible nos anos 60. Sei que eres actriz, Sí. sei que faz moi ben, Bueno, facemos o que podemos. así que hoxe vouche pedir que, ainda que sexa un desastre, te pon cara de que está bo. todo. Perfecto. Vale. Moi ben. Seguro que non teño que actuar. Bueno, seguramente. Vamos ver que é o que fai Merche Rodal. Vente comigo, veña. Merche, isto está saltando moito. Estou me poñendo nervioso, Hola, que vou en Silvia. coiros. Hola. Acabo de apagar. Leva 5 minutiños xa Sí. facendo por un lado e por outro. Que hai aí? Os zancos de polo, como facías ti, para comer coa man. Estas levan simplemente pementa, sal e un pouquiño de pemento doce, moído e picante. E agora imos poñerlle unha salsiña barbacoa que fixen. Ah, como fixeches a salsa barbacoa? Como fixen? Con un pouco de... Ketchup. Ketchup. Pues como 2 culleradas de ketchup. Unha cullerada de mel, unha cullerada desta de salsa Perrins, que é a salsa inglesa, A ver, que lle dá así un sabor Podo máis probala? potente, sí, claro. vouche coller outra culler para non... Mel, vinagre balsámico... É 12, o sea, é salsa Sí, de barbacoa 12. Salsa Perrins. Está moi bo. Dalle así. Está bo. Estás aí probando. Queres probar? Eu, así, podo. A metendo o dedo. Mire pa aí. A ver. Moi ben Está conseguida, ben, verdad? É que me Está parece traballado. ademais super difícil facela traballado, sí, caseira. Sabes, mira, con Moi ben. 5 ingredientes false aí nun momentiño a salsa. Moi ben. Vamos a poñerlle ao polo e vamos a leválo ao forno. 40 minutiños, así máis ou menos. Damos un mini punto a Merche, de momento. Home, Só sí, polo sí, salsiño. só por facer a salsa ainda xo non veo aquí, merece. Que pa... Ainda non veo aquí. E de mala Tranquila, educación mini puntos. interrumpe. Tranquila, Xulio. Aquí o que presenta... Que dixo? Non sei nin que Que dixo. anda repartindo mini puntos. Aquí o que presenta son eu. Vale, perdón, Vale. A ti non che queda para aprender. Entón, de Perdón. momento... Aitor. Bueno, veña, vamos ver o de Xulio que se non celas. Mini punto de momento para Merche Rodal. Pero É que que lle mini queda. punto? Que Que me dá, mini punto? porque me dá a gana a mí de darlle Hola, mini sí, punto. boa Hola, tarde, que tal? benvida. Bueno, que vouche contar o meu, xa que Cañotas non me deixa. Veña, dalle. Mira, eu, en vez de polo, para comer carmás, a min recordame moito estas cacerías, estas historias, entonces gustame moito o Claro, tema que do ibas ti porco. de toda a vida, non? Quería un jabalí. Acórdome de Asterix e Claro, Obelix, claro, que comían claro. jabalís, Claro, entón é digo, verdad. bueno, pues un zanco Pero de... Asterix e Obelix non eran vikingos. Pero eran galos que pelexaban cos vikingos. Vale. Pelexaban contra todos. Claro, os vikingos tamén estiveron en Francia. Seguramente probaron o jabalí de Asterix e Obelix. Probablemente, Bueno, probablemente. entón vamos a facer un lomedro enteiro, vale? Vale. Entón aromaticeino con tomillo, con romeo, con perexil, un poquinho de allo e unhas bolas de pimienta. Entón, vamos a deixar que coza moi despaciño e ainda non empezou a ferver, pero xa empezan a salir as burbullas, se vos fijades. Ten que cocer chup, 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 chup durante 3 horas, vale? Despois, unha vez que empece a mermar, xa vai ir hasta o fondo da pota e xa se vai quedar cuberto de todo. Moi ben, o da pota está moi ben, pero conta o resto. Vale, aquí estou facendo unha coleslaw, unha ensalada de col. Vale, tanto blanca como lombarda. E aquí, que isto non vistes vos, rallelle unha mazá. Vale? Silvia, Que rico, Silvia, me encanta Silvia. a mazá. Col. Silvia, a Buah, ti qué encanta bien. chamazá, pero Ui, Sí. comiste cheira a algunha vez mini col punto. cruda. É que eu traballei en Ikea hai anos e o do lomedro era Claro. un clásico. Claro, entón os suecos, os nórdicos, teles controladísimos. Claro, efectivamente. Evidente. ¿Sabes Eles qué? comen moita col. ¿Sabes qué? Que a mí me encargaron un desarrollo esos mismos señores. Sí. De codillo. En serio. Amigo, é que era un dos platos principais. Como están? Sí, sí. Como... Sodes increíbles, Increíbles. Sorprendedes a calcar. Un poquinho de sal. Unha cucharadiña de mostaza de Dijon. E se non é mostaza de Dijon, 2 ou 3 culleradas de outra. Esta é porque é moi forte, vale? Aquí botámoslle 2 culleradas de maionesa tamén. De verdad, Eso é unha bomba. No, a boa Leonor, que sei que me estás vendo, porque me dixo que me iba a ver hoxe. A boa, de verdade, non o teñas en conta. Eu sei que che cae ben, Xulio, que me di sempre, gústame moito, Xulio, gústame moito. Non Hola, lle teñas en boa, Leonor. conta estas cousas que fai, por favor. Que lea así un pouco daquela maneira, bota Sacho col, do bota cueo, maionesa, Leonor, bota de sacho do todo. cueo, que- Ai, de Bueno, verdade. escoítame, mira. Mostaza, maionesa, sal, un poquinho de pimenta, un poquinho de nata. Ai, la leche. Escoita, non te vayas. E un poquinho de aceite. Pero que é iso, Xulio? Isto é un aliño, cañotas. No, eso... Super rico. Vai a encantar a Silvia e a toda a xente normal que nos Eso ve. non se lle dá nin aos cas. Isto está super rico. Vai te sorprender, xa Eso verás. é unha bomba calórica, No, pero ao final estás comendo verdura. Xa. De verdad. Ao final é ao principio. A ver, un segundiño, a ver, cal che pinta mellor dos dous?
Aí é que vai ser moi difícil decidir, Os dous teñen unha pintaza, verdade? Bueno, a vida é así, Silvia. Claro, a vida A é vida complicada. é dura. Pois, vouche pedir de momento que vayas á zona de sufridores, ese sofá que temos hoxe con tantísima Moi xente, ben. despois chámote, vale? Alá vamos. Un aplauso para Silvia de Rianxo, que está con nós, con a volta esco prato. Veña. Merchi, contame agora si, veña. Mira, boteille a salsa barbacoa por un lado, por outro. Está moi rica. E a propia tisola na que fixen un pouco os muslos vai a ir ao forno. Zancos de polo, recordamos a xente que son os zancos de polo para comer coas mans que está facendo Merchi Rodal. Tapamos con un papel, vale? Papel de aluminio, moi ben. E vai ao Ábreche aí, forno non? 40 minutos. 40 minutos tampouco os temos. Máis televisiva. Por favor. É o que hai. É o que hai. É o que hai. Vale? 40 minutos. Ui. Creo que nos chaman de Catoira. A ver que nos din. Antonio, boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bien. A ver, estás preparado para o que se ven esta fin de semana en Catoira? Sí, estamos preparados. Canta xente, a verdade, que pase por aí? Moitísima, non? Moita xente. Ti acostumas a ir á festa normalmente? Sí, Baixas, das unha volta, comes carmáns ou non comes carmáns? sí, aí hai que comer carmáns. Si non comes carmáns non podes pasar. No, Ah, vale. aí hai que comer carmáns. É iso certo de que hai que ir disfrazado de vikingo se non a xente mírate mal? No, eso tampouco fai falta, pero mellor é que vayas disfrazado. Claro, o sea, comer carmán si, xa ir caracterizado da igual, non? Sí, Vale. igual. Perfecto. Bueno, que che parecen as receitas que estamos facendo? Ese polo que está facendo Merchi para comer coas mans e o lomedro que está facendo Xulio? Sí, está moi ben os dous. Pero a min case me gusta máis o do polo, porque é máis pequeno, entonces enganchase mellor. Claro, a hora de manexalo sí que tes razón que é mellor coller zancos de polo. Sí. Sí. Queres dicir algo? Moitas grazas. Moi ben. O polo vexo pouco vikingo, Claro, Xulio, tamén depende deso, pero o lomedro a mellor tampouco é moi vikingo. Sí, super vikingo. Sí. Sí. Ti acordaste, non, deso? No, pero Sí. contáronmo. Bueno, Antonio, moitísimas grazas por chamar. Estaremos atentos ao que pase nesta fin de semana. Se temos tempo, pasaremos por ali. Disfrutade moito, vale? Moi ben, moitas gracias a vos. Veña, un bico grande. Igual, Chao. igualmente. Hasta loguiño. Chao. Adiós, Señoras, adiós. señores, hai máis de 1000 anos os vikingos non provocaban risa, máis ben todo ao contrario. E para facerlles fronte, construíuse esta espectacular fortificación, o Castellum Onesti, que na súa orixe tiña 7 torres. Imaginar a estampa dos invasores remontando o río, case dá arrepíos. Menos mal que agora veñen con outras intencións. A romería vikinga celébrase dende 1960 e nestes anos medrou ata consolidarse como festa de interese turístico internacional. Se nunca fostes, animádevos a pasar por aí este domingo. As embarcacións están inspiradas en auténticos barcos vikingos e a comida tamén é moi de verdade, digamos, empanada, polvo, churrasco. Iso sí, é obrigatorio, case obrigatorio ir de vikingo e comer coas mans. É moi recomendable. Lembrade de probar as nosas receitas e seguirnos, como sempre, en A Voltas co Prato, aí no noso Instagram, TikTok e tamén Facebook. Imos con o noso Mator, a ver como lle vai a vida. Buah. Mira, A maxia vikinga. Mira a maxia vikinga. Mira a maxia vikinga. Mira, vou sacar aquí para que o vexas porque... Para a xente da Espera, casa. que me caigo aquí. Pasaron 3 horas. Vale. 3 horas. 3 vale. horas cocéndose nese aceite a lume moi Nese lento. aceite a lume moi lento. Como ves, medrou, por qué? Sí. Porque soltou a súa grasa, Sí. non só non collou, senón que soltou a súa. Que E ben ahora, fixeches que che quedou hasta a pementa aquí por riba, ves? Fixéchelo moi ben. Sí. Mira, isto está super jugoso. Sí. E ahora escurrímolo ben. E ves como se foi dobrando moi poquinho, pero a pele ainda está blanda, entón queremos que nos quede duriña. O aspecto Mira. é maravilloso, E ti pero dirás- eu teño dúbidas de se vai ser aceitoso ou non, No, xa verás. Vale. Xa verás, porque Vale. a pouca Sí, grasa que lle quede, ahora vámoslo meter no forno a 200 graus durante 6-7 minutos para que acabe de dourar e nos bote fora todo o que lle sobre. Ah, vale. Te vai quedar perfecto, de sal, de jugosidade, de todo, xa verás. Estame sorprendendo, Xulio, Ao mellor si queres descendente dun vikingo. Ou non, ou ascendente. Máis ben. Espera. Pregunta de concurso. De que é a ensalada que fai Xulio? De col. De col. Vale. De que é a ensalada que fai Xulio? De col. 664-4834-9, chamade ao Voltas co Prato, temos 50 euriños en xogo, por favor, chamade. Estamos a venres, fan falta para a fin de semana. Hai que col. gastalos. De col. De col. 200 graus,
6-7 minutiños. 200 graus, 6-7 minutos. O lo medro, non a col. O lo medro. Vale, vamos. Veña, mete aí. Veña. Mima, isto ferve, Ten que estar quente. Moi ben. Pois deixamos a... Esta grasa, este aceite, Non me deixa falar, gardámolo Increíble. porque nos sirve para canto porco queramos facer desta maneira, sean costeletas, o sea, costillas, perdón, costeletas non, sea costillas, sea xamón, sea lacón, podemos facer da mesma maneira. O sea, isto gardámolo. Gardámolo. Ahora deixámolo que enfríe. Vale. Vai ter unha parte acuosa e unha parte grasa. A grasa gardámola, a acuosa tirámola. Vale. Esa grasa sírvenos, vale? Anotado, Gardámola en frío, Truco da voltas co prato de Xulio Mira Mato. onde están todas as herviñas aquí. Colámolo, quedan por aí. Colámolo, mira, pero queda todo aquí. Sí, Mira como recende toda a erva. Mira, estáme Merchi esperando aí quieta. Hola, Merchi. Ou con Merchi. Rodal, que? Podemos facerlle un acompañamento aos musliños de polo. Encantado, son patacas, encántanme, adiante. Patacas con queixo Vale. e un pouquiño de allo. Botámoslle sal tamén. Claro, sabes que pasa? Chisco de aceite, dime. Por unha beira temos col e pola outra patacas, está clara a Con queixo. vitoria. Eu teño pataca tamén, A vitoria está clara. Patacas con queixo. Que eu teño Patacas pataca con tamén, queixo, Non quero dicir nada. Un toquiño de allo en pó, Iso que é o allo en pó, non? o allo en pó. Vale. E ora relamos o queixo. Queixo parmesano, pero feito aquí en Galicia. Vale, sí. Vale. En Arzúa, concretamente. Non digo nada, vale. Relamos por riba, Qué abundante aí, e vai a ir ao forno 30 minutiños a 180 tamén. Se levaba un pouco de aceite, allo en pó, unha pizca de sal E nada e botámoslle máis, tamén o queixo parmesano galego, que non é parmesano, pero estilo parmesano galego por riba. Parmesano, Relado, moi ben. sí. Ves? Que maravilla. Wow. Moi sinxelo, Sí, sí. moi de festa. E se che gusta moito o queixo, máis. Mais, Ti podes botar o queixo que queires, non? isto vai en gusto. Isto vai E na agora llama. ao forno, e nada máis, que se faga 30 minutiños a 180. 30 minutiños, 180 graus, aí vai, no mesmo forno que estaba antes, Sí. Veña. Aproveitamos que xa está quente o forno Vale. e facemos as patacas. E agora non tens nada máis que facer. Ahora teño que ir a algunha festa fin de semana, hai Sí. festas por todos lados, e non sei se ir a todas. Mira, o que digo. vou repartir contigo os cartos en vez de con Xulio. Veña. Porque xa estuve moito con él. A ver quen é que chamo, porque a A ver verdad... quen é. Queres saludar ti? Sí, sí. Veña, pois di, hola, que tal? Boa Hola, tarde. boa tarde. Buenas Hola. tardes. Hola. Hola. Rosa de Tui, non? Sí. Hola, Rosa. Aí está. Hola. Que tal, como estás, Rosa? Bien. Ben, sí. Sí. Coñeces a romería vikinga de Catoira ou non? No. Bueno, pois hai Hai que que ir. ir, A ver, hai que Tui ir. tampouco está tan lonxe de Catoira. No. Bueno. Bueno, moi lonxe non bastante. está, así que hai que pasar por ali, Rosa. Sí. Sí, vale. Ti pasa cando queres. Sí. Supoño que chamas polos 50 euriños, non? Sí, pero no lo escuché muy bien. Bueno, pois non te preocupes. Vamos coa pregunta a ver se a sabes. De que é a ensalada que fai Vale. Xulio? Col. Rosa, de que é a ensalada que fai Xulio? De col. Ni idea. De? Ni idea. Non sei que di, temos un problema, Ni idea, di. ¿De col? De col, de col, de col. Vale, Rosa, vale, de col. Vale. Damos por vos. Ai, que susto levei, Ai, que susto levei, Rosa, mandamos un bico moi grande, grazas por chamar, os 50 euros son para ti, vale? ¿Puedo saludar? Como? ¿Puedo saludar? Sí, a quen queres saludar? A todos mis vecinos y a mi madre. Moi ben, pois aos teus veciños e a tua mamá un bico moi grande e grazas por vernos, vale? Vale, gracias. Veña, chao. Chao. Hasta loguiño. Vamos con Xulio Mato. Adiós. Eu vou tamén contigo, veña. Oh! Este é da tua época. Este é Vicky. Vicky o vikingo. É da tua época. Esto sí que eran series. Isto que era? En branco e negro, como era? Sí, como a túa cabeza. No, esta era unha serie super Sí, chula. era moi guai, Vicky o vikingo. Sí. Que estás facendo? Pois xa que te queixabas tanto da cola, eu tiña a pataca preparada tamén. Estou facendo un pureciño de pataca, moi nórdico tamén. Sí. Moi nórdico. Todo é nórdico, pa Moi Xulio, nórdico. todo. Estou facendo unhas Botella. filloas, é moi nórdico tamén. Botelle unha poquinha manteiga, un poquinho de aceite, sal e pementa, vale? E pataca cocida, sin máis. Vale. Entón, agora, o que quero é que quede así espesito, pero jugoso, vale? Eso está guai porque nos gusta a todos. Isto non Home, podes claro, dicir que non, claro. Merche. Isto está moi rico sempre. E caseiro, nada de andar comprando polvos e botarlle auga, leite, sal, non sei que nada, non fai Correcto. falta. Cocemos unha pataca que non dá traballo ningún. Oye, Merche, a ti gusta a ensalada de col? Pois nunca provei así, pero hai Pois que está probarla. super rica, Seguro. Queredela probar, xa que estades, teño 2 tenedores. Sí, veña. Pois Engañoume. Está super rica, xa veredes. Xa podedes dicir que está boísima, porque non...
Porque senón... Está moi boa. A min, pásame sempre igual. Métome con ela despois. Mira, lombarda, repolo, zanahoria, que a zanahoria non vos dixen antes, é unha zanahoria relada, pero así, acidiña, vai moi guai. Pero está rica, sobre todo porque é unha ensalada con poucas cousas de ensalada. Oi, vai. Bueno, é todo verdura. Sí. Mayonesa. Sí, mayonesa. Mostaza de Dijon. Tamén a saladilla rusa leva mayonesa e ensalada. É verdade, tamén é ensalada, en Bueno, mira, realidad. isto estaría, vale? Está, como ves, cremosiño. Ahora vámoslo... Preparar. Vámoslo preparar así con unha culler para unificarlo todo ben, pero está, mira... Moi ben, pois mira, mentre rematas, don Xulio Mato, vou con Silvia de Rianxo a ver que me conta. Vale, veña, arrancamos co público da Voltas co Prato. Ahora é cando aplaudides, e isto de repente é unha festaza. Aplaudid aí, aplaudid aí. Espera, séntate, vou contigo. Vale. Ai, que ben agora, Que ben agora, É que teño os cadrís, amiga. Claro, é que xa imos tendo unha edad. 31 fixen Antonte. Imagina. 31, Felicidades. No, felicidades no, sinto por ti. Sinto por ti. Bueno, cando chegues aos 40 e pico xa me contas. Tamén é verdad. Bueno, que tal, como estás? Moi ben. Sí? Aquí divertíndome. Que che parecen as receitas agora que viches que foi pasando o tempo e que ves como van tanto Xulio como Merche? Pois van collendo forma e teñen unha pintaza, Non te mollas? A ver, eu son máis de polo, pero ese lomedro ten unha pinta estupenda, hai que probalo. Déixeme dicir outra vez que non me vai gustar nada dicilo. Mini punto para Merche Rodal. Ai. Co ben que che quedamos 40 e pico. Que pena por Xulio Mato. Bueno, pois nada, quedenche un par de minutiños, para disfrutar da comida de Voltas co Prato. Pois nada, xa estou ansiosa. Vas ir á romería? Non sei este ano, sabes por qué? Porque estamos ca Ruta Nacional Sexta recibindo ruteiros e estamos los recibindo na Torre de Hércules e non temos tempo de sair da Coruña. Porque organizas unha ruta de turismo. Exactamente. Estás a tope. Estamos a tope. Está Galicia a tope, non vai estar... Pois, están chegando xente de que nunca chegaran. Bueno, esos son os fornos, creo, Teño que marchar, vexo ahora, vale? Veña, un aplauso para Silvia, que está con nós, con a Voltas co Prato. Aplaudimos! Aí está, veña, vamos alá. A ver, vamos a abrir os fornos, sabes? Vale, vámonos a facer un pouquiño bonito para que se vexa ben na casa. Estades preparados? Preparados. Sí. O son vikingo. Abrimos, vale. Unha, dúas, tres. Aí está. Veña. Vide aquí. Ui, como cheira isto. Vide aquí. Queima un. A ver. Mira. Ui, o lomedro moi ben, Cochinillo. O lomedro moi ben, mira, pai, estamos aí vendo na casa. O lomedro, temos por aquí tamén, os zancos de polo de Merche. Mira, só un inciso, ves? A grasa que che dixen que iba a soltar? Sí. Aí está toda. Moi ben, vamos ver o de Xulio, veña, vamos alá, vamos a empratar. Xulio Déxame quitar Mato. un poquinho desa grasa. Buah, soltou unha toda, Claro, e agora quedanos unha peza Que pasada. super limpa de grasa. Porque primeiro, como guisáchela en aceite, como que di, bueno... Coceuse no aceite. Cocíchela máis ben en aceite, sí. Coceuse no aceite, pero ahora queda, mira, é unha peza seca. Buah, isto Ostras. é... mira, sobre todo, mira para aquí, como está de cocido, mira. Hola! Mira como sai o oso todo. Hola! Que pasada. Señoras, señores, pido un aplauso para o fantástico, único, inigualable Xulio Mator! ¡Qué maravilla, Vamos ver a Merche Rodal, a ver como lle vai a ela co empratado do seu prato, que a vexo tamén pasando un pouquiño pola tixola, non sei eu se lle quedaría ao gusto que ela esperaba. Sí, o que pasa é que se tivera tempo reduciría esta salsa para botarlle por riba. Para ter un pelín máis de salsa. Sí, pero está bastante reducida, está vendo. Vale. Guau, que ben a recén desa salsa, Eso mollería un pan, seguro. Salsa barbacoa que sempre a recenda así, ten ese toquiño... Poquinho doce. Moi rico. Pois aí empratamos eses tres e agora poñémoslle as patacas que veñen por aquí. Fixadevos nas patacas, por favor, como quedaron as patacas que sacou do forno Merche Úrsula Rodal. Fixadevos que pataquiñas, Aí. Que maravilla. Bota a man, Fran, que é para comer camán. Sí, ahora que ferve. Que pintaza ten. Buah, que maravilla. Creo que podemos repartir cartiños a ver que lle parece á xente da casa o que estamos facendo. Atención, que ingrediente 12 leva a salsa de Merche? Leva mel? O mel?
O ingrediente doce é o mel, un chisquiño de mel. Botaches un chisco de mel. O mel, esa é a resposta. O mel, sí, botaches de mel. 664-483419, chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo, os últimos 50 desta semana. E agora sí, por favor, que se levante e camiñe cara a nós, Silvia de Rianxo. Un aplauso para ela. Atención, ven por aquí. Pasa por aquí, pasa por aquí. Que nervios. Ponte aquí, ponte aquí, ponte aquí. Aí, ese é o teu sitio, o teu trono vikingo Que ben, para probar. Nunca estiven mellor, Silvia, cando queiras, é a túa oportunidade, vai probando os dous pratos de hoxe da Voltas co Prato. Vai, Sí, sí, vai. camán. Non sei a quen se lle ocurriu poñer cubertería hoxe, porque cubertos pa ensaladas. cubertos hoxe sobraban. Vamos repartir cartos. Imos ata Ourense, a cidade das Burgas. Fina, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ben, ben. Que che parecen as receitas de hoxe? Moi ricas, moi boas. A verdade é que teñen un aspecto maravilloso e un canto remate o programa, como que sobre. Eso seguro. Veña, por 50 euros, que ingrediente doce leva a salsa de Merche Rodal? Mel. Moi ben! 50 euros que marchan para Ourense, 50 euros que van para Fina. Fina, moitísimas grazas por chamar, de verdade, un bico enorme e xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale, moitas gracias. Veña, hasta loguiño, chao, chao. Bueno, quédanos un minutiño de programa e chegou o momento da verdade. Lembren que este domingo, romería vikinga en Catoira, Todos a ir alá. Non o perdan, que está xenial. Está xenial, está xenial. E temos a unha rianxeira que o vía sempre dende outro lado do Ulla. Que o vía sempre. E imos alá. Da outra beira. Imos alá. Silvia de Rianxo, despois de probar os dous pratos, quen gaña o Voltas co prato do día de hoxe? Ai, mira, están deliciosos. É que eso xa o sabemos, Silvia. Pero teño que dicir que me sorprendeu o lomedro. Lomedro de Xulio Mato! Cando ninguén contaba, señoras e señores, aí está. Eu nunca. Ai. Bueno, señoras e señores, nos marchamos, queden coa actualidade coa hora galega. Lembren que todas as receitas están en A Voltas co Prato no noso Instagram, nas nosas redes sociais. E, por favor, vayan á Romería Vikinga de Catoira. Chao. Ata luns. Adiós, adiós.